É es tremendamente, eu creo que é lo que cambia absolutamente. A eso... Chantada foi esta mañana capital empresarial da provincia, unhas 250 persoas participaron nun congreso impulsado pola Asociación de Jóvenes Empresarios da Provincia e apadriñado polo presidente do grupo Otsa, o chantadino Amancio López. A primeira hora da mañá abríase a xornada coa participación de autoridades locais e representantes da Deputación Provincial de Lugo, así como do colectivo de empresarios lugués. O seu presidente, Juan Manuel López Labrada, destacou a boa acollida que tivo esta xornada, na que se logrou aglutinar a grandes, medianos e pequenos empresarios, así como potenciais emprendedores da zona. É unha demostración ¿no? que paisanos nostros aquí de Lugo, ...con tesón, esfuerzo, formación, sabiéndose rodear... ...son capaces de crear empresas enormes... ¿no? ...que llegan a operar hasta en 50 países... ...como en el caso de Amancio López Seijas ...o alguno, bueno, o el caso de Eurovesa... ...que vende sus vehículos militares y sus camiones... ...en un montón de sitios... ...o Francisco Cal, ¿no? que ha llegado a ser toda una institución... En, ¿no? ...ocupando altísimos cargos en muchísimas empresas... ...y después, bueno, gente más joven... Es una demostración de que con ganas y con, teniendo ilusión que se pueden crear grandes cosas y crear riqueza ¿no? y, impuestos, y empleos en nuestra provincia. Entonces creo que la gente joven ¿no? que estaba en el público, que tiene microempresas o que incluso no han llegado todavía a emprender, creo que pueden salir de aquí fortalecidas, ¿no? motivadas para, con más ganas. A primeira das experiencias que foi exposta ao auditorio foi a de Amancio López Seijas, a fronte do grupo Tusa, composto por empresas en distintos ámbitos do sector turístico, e fundamentalmente na rama hoteleira. Esta firma conta cunha das súas sedes en Chantada, onde emprega alrededor dunhas 120 persoas na actualidade. Moitos deles son primeiros contratos de titulados universitarios enfocados tamén a complementar emprego e formación. A O López lembrou o momento no que decidiu descentralizar a actividade contable do grupo e a tamén a súa comarca de orixe. Referiuse aos retos do desenvolvemento económico na nosa comunidade e na nosa área chamada a sumarse á revolución digital, falando do sector primario a gran materia pendente da concentración parcelaria, e sen esquecer reforzar o aspecto formativo no inglés o alcalde de Chantada, Manuel Lorenzo Varela, mostróse entusiasmado coa presenza destes empresarios en Chantada, sobre todo de cara a reforzar optimismo dos emprendedores locais. Por outra banda, falou da necesidade de axudar a desenvolver o solo industrial no polígono dos acibros. É espectacular, eu estaba pues, emocionado e cando dicía, me parece que foi Juan Luís que dicía que, bueno, pues, que o corazón de, de Galicia eh, hoxe máis corazón eh, xantada que onde, non? E, bueno, vou xuntar aquí é un bon ramillete de empresarios, eh, de emprendedores, que moitos deles emprenderon empresas por fai pouco tempo. Outros xa van na segunda e na terceira generación, que tamén ten moito mérito. Que deses casos temos nos exemplos enxantadas. Chantada, desde o meu punto de vista, ten moita potencialidade, non? E ten capital humano e capital medioambiental, non? As zonas das ribeiras, esa é espectacular, non? Entón, tan pronto nos poñamos a desarrollar Eh, sobre todo, todos, pero sobre todo o sector terciario, non no hai ido do turismo e por aí, e cando empecemos a cobrir eh, o, o parque empresarial, que tamén é eh, bonito e que de custe está moi ben, e que o Concello pues, subvenciona con 95% do que costa montar unha empresa ali en cuestión de, de base impositiva. Entonces, todo son facilidades. Se si hai ideas, e ideas e que as hai tamén, o que ten que haber é xente que queira emprender. Gostaríame tamén por darlle as máis expresivas gracias a AGE, a Asociación de Xóvenes Empresarios Lucenses, por suposto o noso veciño Mancio López Seixas, que foi un pouco el o promotor e o que xurdiu esta reunión con toda esta serie de empresas e de persoas, que, bueno, pues, probablemente, co que está a facer e co que pretende facer pois pues Chantada vai ter un antes e un despois con emprendedores e con empresas como a de Amancio López Eijas que se quere ubicar en Chantada e outras que, poden, que van a surdir segurísimo, non? No encontro estiveron presentes representantes de proxectos consolidados como Constantino Saqués, de Frisaqués, e actual presidente do Club Deportivo Lugo ou o presidente de Dron Iberia, Francisco Calpardo, entre moitos outros, empresas luguesas que ocupan un lugar de referencia no ámbito galego, representadas polo director de negocio de Arenal Perfumerías, Rafael Marzán, ou por exemplo os fundadores de innovadores negocios como discoazul.com, con Rubén Gil Santos e entre moitos outros. Na terceira mesa redonda, centrada na innovación e na internacionalización, interviu, entre outros, o empresario local xerente de Vini Galicia, Juan Luis Méndez. Si a nosa experiencia, a nosa poder explicar o que facemos, sirve para que outra xente vexa que, que é factible, que a realidade é, é creer no que queres, no que fa, no que queres facer, pues, pode chegar a calquer mercado. Nos, eh, somos, estamos nos cinco continentes e a base de loitar eh, somos capaces de chegar. ¿no? Entonces, a mí creo que hoxe calquera da xente que, hablou, que falou foi, que eh, sacamos conclusións, eleccións para, para calquer emprendedor, calquer persona que queira facer cousas. Por outra banda, puxose de relevancia que a crise económica e o desemprego por contallea están detrás de moitos dos novos proxectos. Es posible, ¿no? En otros países como en Holanda está, se fomenta mucho el autoempleo, yo creo que es el futuro, bueno, o el presente ya, aquí en España. Hoy en día es fácil emprender para cualquier joven. Emprender, constituir una empresa sencilla, que se constituye en 48 horas pero que el producto y o servicio guste, pues es más difícil. Los apoyos institucionales, porque bueno siempre hay que hablar de eso, a veces en el inicio de una empresa sí es necesario un apoyo, ¿no? eh, En el inicio de una empresa, de la empresa es necesaria financiación, ¿no? que sea bien familiar o crowdfunding o un banco, ¿no? que es la banca tradicional, una financiación más tradicional, pero donde sí que tenemos que trabajar, ¿no? Donde tenemos esa espinita, esa es la mortandad empresarial. Creo que hay que apoyar más desde las instituciones la consolidación y el crecimiento de las empresas, más casi que, la, que montarla. Do mesmo xeito, o empresario vitivinícola Juan Luis Méndez sostén que hoxe en día se perdeu o medo a arriscar e a sair adiante sempre que haxa unha idea emprendedora. Temos a ventaxe de que ora non foi falta demasiados cartos para comenzar unha idea. Vale, creo que hai que ter a cabeciña moblada, non hai que voltarse tolos, pero hoxe hai máis facilidades para comenzar. Eh, todo o tema digital, por exemplo, hai verdadeiros exemplos. Eh, hoxe estaba aquí eh, Disco Azul, que é unha empresa eh, increíble, ou de menús, Roy, que xente que partiu de cero eh, teñen hoxe empresas eh, multinacionais no sentido de que están presentes en moitos, en moitos países e a verdad que o fan moi ben o cal creo que hoxe é un momento complicado a nivel financiero porque os cartos costa que os deixen, pero con menos cartos poden facer máis cousas.